En primeiro lugar, a todas as persoas que estades traballando, moitas grazas. Grazas porque estades facendo posible que o noso confinamento, todas as persoas que estamos confinadas nas nosas casas, poidamos levar a situación da mellor maneira posible. O noso agradecemento máis sincero e profundo. Dentro do BNG entendemos que o primeiro obxectivo desta crise é parar a propagación da pandemia que está provocando o coronavirus. Estamos asistindo a unha causa inédita na nosa historia recente, un período de parálise e de confinamento que non vivimos en moitos anos. Entendemos, dentro do BNG, que a primeira medida ten que ser a sanitaria. Parar o virus é fundamental para evitar as mortes. Pero tamén entendemos que cando a crise sanitaria remita, é hora de poñerse a traballar nas medidas económicas que palíen o desastre económico que pode provocar un período de parálise tan longo no sector productivo e económico. Nese sentido, dentro do BNG, queremos propoñer unhas medidas concretas para que o Concello de Ribeira, como a administración máis próxima a todos os veciños e veciñas, se poña en marcha a hora de prestarlles axuda. Nun primeiro paquete de medidas, contemplamos que o Concello de Ribeira estableza todos os mecanismos axeitados e posíveis dentro da súa administración para establecer a compensación ou a condonación das suministros de lixo, auga e saneamento a todos os colectivos que se viron afectados polo coronavirus. É dicir, sectores económicos, pero tamén familias que poden estar pasando mal por non ter traballo neste momento. Noutro paquete tamén de medidas destinadas ás persoas autónomas, contemplamos instar á Xunta de Galiza a que estableza liñas de axudas directas que sexan compatibles tamén con outras para axudar a todos os autónomos e autónomas na súa vida, pois están tendo problemas para, como ben sabedes, están pechados ou tamén poden ver minguados os seus ingresos en máis da metade, non? Outra medida tamén dentro do paquete de medidas establecido para os autónomos é exención da cota durante un período de 3 meses. Entendemos que as persoas autónomas que non teñen os seus negocios abertos tampouco poden facer o pagamento da cota de autónomos. É unha cousa de sentido común. E por último, desde o BNG queremos propoñer e instar non só á Xunta de Galiza, senón tamén ao Goberno do Estado a que reduzan a burocracia á hora de solicitar as axudas. As axudas que van destinadas ás familias e aos colectivos máis vulnerables non poden ter uns trámites burocráticos complexos nin moi longos. É necesario que sexan breves e sinxelos. E por iso tamén propoñemos que o Concello de Ribeira estableza un servizo de asesoramento municipal para que todos os colectivos e familias poidan asesorarse e saberen a que liñas de axuda poden optar.